Eu estou convencido de que a vocación tiña, desde que era pequeniño, de 4 anos, 3, 4 anos, porque a miña nai dábame, cando despertaba polas mañás, dábame un bloc e un lápis e eu estaba todo o día debuxando, non enredaba nada. O que pasa é que eu non me di conta de que nacera para isto, de que podería, nunca pensei que podería eu ser un profesional da arte. Eso descubrino tarde, descubrino aos 20 anos cumpridos, traballaba na oficina técnica de Pazán e pasaba un día polo carón de min un señor baixiño, gordecho, que levaba os lentes aquí na mitad da frente con tirantes, era un personaxe curioso, non? Chamábase Luis Picos, pero como era o traductor de inglés, chamábamose Luis Pijinglis. E o señor pasou polo meu lado, entón eu vino en caricatura. Ata ese momento eu non fixera unha caricatura a ninguén, que xa é raro, non? Eu non sabía que podía facer caricaturas. Entón, de memoria, debuxeino, e dixen ao que estaba a carón, quen é este? E dixo, home, Picos, que ben está? Puxo o perfil e dixo, fai non a min. Entón, eu empecé a debuxar aos compañeiros. Naquele momento éramos 70 na oficina, pero logo xuntaron a todas as oficinas técnicas nunha soa e chegamos a ser máis de 200. De maneira que eu aprendí a profesión de caricaturista a conta dos meus compañeiros. Nunha ocasión en que me concederon, a Xunta concederon a medalla de Galicia en categoría de prata, porque a de ouro ya deron a cervexas a Estrella de Galicia. Pois entraba eu ese día e atópome con Cuíña e con Manuel Abeledo, que acababa de ser nomeado presidente da Diputación de Pontevedra. Entón Cuíña que me ve, me para, entón presentame a Abeledo e dille a Abeledo, mentre si non che fago unha caricatura, non serás ninguén na política galega. E tiña razón, porque si non facía caricatura, quería dicir que pasaba desapercibido. Pola miña conta, fixe un libro que se chama Homes e Mulleres, e publiquei no ano 1980. Claramente é unha homenaxe a Castelao, aos seus homes e as súas mulleres, aínda que o meu debuxo non ten nada que ver co de Castelao. Ten que ver unha cousa, e é que eu sempre procurei debuxar en galego, como ele. Castelao debuxou en galego, Asile debuxou en galego, Cerreiro debuxou en galego, toda aquela Fernández Mazas, que era extraordinario, toda aquela pléiade de debuxantes humoristas que seguiron o magisterio de Castelao, todos debuxaron en galego, e é maravilloso, porque cada un ten o seu estilo e diferencianse claramente. Tives un debuxo de Fernández Mazas e un debuxo de Cebreiro, non tes dúbida, este de Cebreiro, este de Fernández Mazas, non? Bueno, pois eu intento que cando debuxo, igual que o texto literario que poño está escrito en galego, o debuxo tamén sexa en galego. Cando chegou Fraga a Xunta de Galicia, a presidir a Xunta de Galicia, apareceu no Obradoiro con 400 gaiteiros, entón eu fixenlle unha caricatura onde te puxen unha gaita. Foi unha boa idea, pero a idea boa de verdade foi non quitarse nunca. Entón Fraga podía ir onde fora que levaba a gaita. Botabas a dormir e estaba na cama coa gaita. En todas partes. Entón houve un conselleiro que lle dixo: presidente, é mellor que fa usted con Santiago Rey, o propietario de Galicia, ou co director da Voz, porque este home está tomando de coña usted con estas... Foi, meu querido amigo, parou e defendeu e dixo que eu estaba facendo o meu traballo. E logo sucedeu todo o contrario, porque ele empezou a pedir caricaturas que lle gustaban. E un día que tiven que ir a facerlle unha entrevista a San Caetano, cando rematamos a entrevista, dixo: veña por allí que lle vou mostrar. E tiñan unha doble parede, de abaixo arriba, porque a Voz de Galicia, cando ele pedía unha caricatura, marcaba e mandaba. Entón tiña unha doble parede de caricaturas de abaixo arriba,
que lle fixen unha foto ali con todas elas, non? Estaba encantado con todo. Bueno, con el teño moitas anécdotas. Se hai que facer unha escola dos mellores debuxantes humoristas do mundo, aí hai que meter a Castelao. Se hai que facer unha escola dos mellores humoristas literarios do mundo, aí hai que meter a Castelao. E claro que existe o humor galego. O que hai é cada vez máis confusión sobre o humor galego. Non? Hai quen lle chama retranca ao humor galego. Iso non, é un disparate. A retranca é unha manifestación do humor galego que consiste en que unha persoa dotada dese don retórico, porque é un don retórico que chamamos retranca, pode sair dunha situación conflictiva sin comprometerse. Hai unha viñeta de Castelao onde chegan un par de paisanos a pedirlle cartos a unha señora para a festa e ela di: como vostedes xa viñeron outros e tampouco levaron nada, que non se lles pode dar a todos. Aí tes unha lección de retranca maravillosa. Ela sae dunha situación conflictiva sin comprometerse para nada. Os outros marchan pensando, bueno, se son paisanos dela, reirán, pero se son dous tipos da cidade que non están ao loro do que é a retranca, quedan desnortados. Cervantes inventa unha nova forma de humor, que é o que chamamos humorismo. Bueno, pasaron 200 anos sin que ninguén se enterara en España. Señores académicos e señores escritores como Torres de Villarroel e outros pensaban que era mellor o Quixote de Avellaneda que o Quixote de Cervantes. E tiveron que ser os románticos alemáns e os románticos ingleses os que nos abriran os ollos e nos dixeran: non, é que ustedes teñen aquí a un xenio que inventou unha nova forma de humor. Entón, a partir de aí van facendo novos Quixotes, que Charlot, máis que un Quixote do cinema, Buster Keaton. Hai algunhas series de